A ría de Arousa foi o escenario dunha nova edición da regata Concello de Rianxo Trofeo Elidente, no que o Corsario Thunder e o Fixius foron os protagonistas ao facerse coa vitoria nas súas categorías. A 25ª regata Concello de Rianxo Trofeo Elidente reuniu esta fin de semana distintas embarcacións na ría de Arousa para disputar a segunda manga da competición. As condicións meteorolóxicas permitiron completar un percorrido de 12 millas náuticas, despois de que a primeira xornada tivese que ser suspendida pola escaseza de vento. A frota partiu da enseada de Rianxo e navegou por distintos puntos da ría antes de regresar ao lugar de saída. Na categoría ORCA, o Corsario Thunder de José Jorge Durán foi o vencedor tras liderar a regata durante todo o percorrido e conservar a súa vantaxe unha vez aplicadas as compensacións de tempo. Na categoría ORCB, o triunfo foi para Fixius, de Miguel Pérez Lafuente, que conseguiu afastarse dos seus rivais e completar a proba na primeira posición da súa categoría. A entrega de trofeos non puido celebrarse nesta ocasión debido ás obras nas instalacións portuarias. Os premios serán entregados na próxima convocatoria do evento unha vez rematadas as actuacións de mellora no porto.